Moitas grazas por estar aquí no día de hoxe, en nome do presidente da Deputación. Me outorgou a inmensa posibilidade de inaugurar estas xornadas Luisa Sorei do ano 2025, xornadas que están moi ben orientadas, como suele ser habitual. Quero, aparte de darvos a benvida a todos vostedes, tamén os compoñentes desta mesa inaugural. Me acompañan a miña dereita a delegada do Campus Terra da USC, dona Elvira López Mosquera, a miña esquerda o presidente da Real Academia Galega de Ciencias, o profesor don Juan Lema Rodicio, e máis a esquerda, o coordenador, como xa suele ser habitual, destas xornadas Luisa Sorei, tamén un vello coñecido desta casa, o profesor don Antonio Rigueiro Rodríguez. Como decía, é unha honra dar inicio a estas xornadas no Pazo de San Marcos. Cada ano este encontro devolve a Lugo un papel fundamental. É o lugar onde se pensa con ambición, onde se debaten ideas serias e onde se construe o coñecemento que transforma verdadeiramente o territorio. Este ano creo que entramos de cheo e con moito acerto nun tema estratégico para Galicia, especialmente para a provincia de Lugo, que é o papel que desenvolven as frondosas no sector forestal que representan. Falamos de biodiversidade, de resiliencia ecolóxica, de economía sostible, pero tamén falamos de innovación e de futuro. As frondosas non son só parte do noso monte, senón que, baixo o meu humilde punto de vista, tamén representan unha grandísima oportunidade, un modelo diferente, máis equilibrado, máis rendible a longo prazo e máis coherente cos desafíos climáticos que, pese a quen lle pese, non nos queda máis remedio que afrontar. Abordar este tema con rigor científico, se cabe, e con esa visión territorial que sempre dá ou intenta impulsar o coordinador das xornadas, como decía, ben sendo habitual, pois creo que forma parte dun acerto na configuración das mesmas. Na Deputación de Lugo queremos actuar con esa responsabilidade e por iso apoiamos dende fai moitísimos anos estas xornadas e reforzamos, neste caso, o alcance mediante a retransmisión por streaming a través dos servicios audiovisuais da Deputación de Lugo. A provincia de Lugo quere ser un territorio aberto, que pense en aberto, que comparta e que sabe e que, sobre todo, que non lle importa aprender. Ese é o camiño dunha cidadanía crítica, informada, dunha cidadanía preparada para esos retos que veñen por diante. Quero agradecer á Real Academia Galega de Ciencias, o seu presidente, que hoxe aquí nos acompaña, como ven sendo tamén habitual. Quero agradecer á Universidade de Santiago de Compostela, neste caso Elvira, e sobre todo á Universidade de Santiago de Compostela e aquelas persoas relatoras, sobre todo o seu compromiso ano tras ano. A confluencia, creo que entre a academia, entre o sector profesional e as institucións públicas, considero que é o que permite construir políticas sólidas, innovadoras e realmente útiles para todos e para todas. Só se avanza cando o coñecemento se converte en decisión, cando o coñecemento ben formado e ben asentado se converte en decisión, e cando a análise se converte en estrategia e, sobre todo, cando o diálogo se converte en acción. E permítame rematar evocando a figura que dá nome a este encontro, porque estas xornadas levan o nome de Luisa Sorei, pero moita xente nesta cidade descoñece quen foi Luisa Sorei. Algo parecido que me pasou recentemente con persoeiros tan ilustres desta cidade como Rafael de Vega, que todos sabemos que ten unha calle, unha rúa, o seu nome, pero ninguén coñece a súa historia. E, afortunadamente, hai unhas semanas, se restituiu, quizáis, nese nomeamento de fillo adoptivo desta cidade, porque non era natural de Lugo, toda a historia e todo o peso que supuxo. Luisa Sorei tamén é un gran persoeiro
que, aparte de destacar por ser médico dunha formación exemplar, dun académico respetado, sobre todo guiado por un sentido profundo do ético e do social, era tamén unha persoa moi involucrada no tecido social lucense. E por eso entendía a medicina e a academia como un servicio á comunidade. Eu creo que de ben nacido ser agradecido, estas xornadas honran o seu legado porque nacen exactamente do mesmo lugar, da convicción de que pensar mellor é vivir mellor. Para finalizar, pois que este espírito evidentemente nos acompañe nos vindeiros días, que o debate sexa valente, que o rigor sexa alto e que as conclusións sexan útiles, porque o sector forestal xoga un papel fundamental na nosa provincia e, en boa medida, tamén marca o futuro do noso territorio. Así que moitas gracias, que teñades moi boas xornadas e cedolle a palabra ahora á delegada do Campus Terra da USC, a profesora dona Elvira López Mosquera. Moitas gracias. Boa tarde, perdón, estou un pouco afónica. Boa tarde, benvidos e benvidas a esta xornada da edición 36 do ciclo de conferencias Luís Asorei. En primeiro lugar, quero dar as grazas por convidarme a participar nesta apertura deste evento. Estou aquí en calidade de delegada do reitor para Campus Terra, que é o campus de especialización que temos en Lugo, un campus que está acreditado como tal, porque foi capaz de demostrar que somos, sí, un campus especializado, e está ubicado nesta cidade, en Lugo. É un campus vinculado ao coñecemento agrícola, veterinario, alimentario, forestal, ambiental, económico e rural do uso da terra. Hoxe teño a honra de acompañar nesta presentación a Antonio Rigueiro. Ele é o coordinador destas xornadas sobre o sector forestal galego e o conferenciante de hoxe. Pero para min, Antonio, sobre todo, é un gran compañeiro do Departamento de Produción Vegetal desde fai máis de 30 anos. De feito, tamén tivo bastante que ver con que eu vivira fai anos en Lugo. Isto o supe fai moi pouco, non? Ele é enxeñeiro de montes, apaixonado pola botánica forestal, pola micoloxía, polas árbores enlleiras. Antonio é unha figura clave na enxeñería forestal de Galicia, como profesor, como investigador, como xestor universitario, cunha longa carreira moi comprometida coa sustentabilidade forestal, coa agroforestería e a conservación do medio natural. Tamén, entre outros méritos, ten ser presidente da Asociación Forestal de Galicia actualmente. Antonio non fai ruído. Antonio non necesita tambores nin trompetas, como din os franceses, para ter autoritas. Tamén eu me preguntei quen era Luís Asorei. Pois eso, un médico galego, afincado en Lugo desde os anos 50, tamén membro da Real Academia de Ciencias no seu momento, e cuxa memoria se honra con este ciclo de conferencias desde fai moitos anos. Grazas a quen? A Real Academia Galega de Ciencias, a Deputación de Lugo e a contribución do coñecemento que se xera no campus de Lugo, en outras universidades galegas e centros de investigación e organismos públicos de Galicia. Galicia é unha das rexións máis forestais de Europa, e Lugo unha das provincias máis verdes de Galicia, cunha masa forestal considerable. Contamos con fortalezas que poucas rexións teñen, unha grande superficie forestal, clima aceitado para a produción de madeira, universidades e centros de investigación que xeran coñecemento sobre este tema na nosa comunidade, industrias consolidadas, e temos unha gran oportunidade de diversificar a produción con frondosas. Pero tamén é un sector que se enfronta a grandes retos. Os incendios e a falta de xestión preventiva, a fragmentación da propiedade e o abandono de moitas parcelas, a expansión dos monocultivos que impactan negativamente na biodiversidade, a debilidade da cadea de valor que aínda non aproveita todo o potencial das nosas madeiras de calidade. Non cabe dúbida de que o noso monte é un activo estratégico que xera riqueza, emprego e servizos ambientais esenciais, pero aínda hai moito traballo que facer. Estou segura de que este ciclo de conferencias que se inicia hoxe poderá aportar coñecemento e luz que nos oriente para escoller o mellor camiño para conseguir unha xestión forestal máis sostible. Moitas grazas. Moitas grazas, Elvira. Ten a palabra ahora o coordinador das xornadas Luís Asorei, o profesor don Antonio Rigueiro Rodríguez.
Boas tardes. Quero comezar saudando as persoas que me acompañan nesta mesa de inauguración das 36 ou da edición número 36 das xornadas Luís Asorei. Moitas gracias, señor deputado responsable de Promoción Económica e Social, presidente da Real Academia Galega de Ciencias, delegada do Campus Terra. Moitas gracias, Elvira, por as túas afectuosas palabras. Bueno, outra vez, boas tardes a todas e a todos. Moitas gracias pola vosa asistencia a esta nova edición das xornadas Luís Asorei. Temos máis de 100 persoas anotadas, inscritas. Moitos deles seguirán as xornadas por streaming, vía online, e queremos agradecer a Deputación de Lugo que nos permita facelo así, a través da súa fundación TIC, para que persoas que non poden asistir ou que viven noutras localidades e non poden desplazarse están interesadas nas xornadas porque poidan seguilas. Queremos tamén agradecer ao persoal, outro persoal da Deputación, de Conserxería, neste caso, que tamén ano tras ano nos acompaña durante estes días deste ciclo de conferencias. E o persoal da Escola Politécnica Superior, que fai a labor de intendencia, a labor de logística, de facer o seguimento, de control de asistencia e tamén de estar en contacto para intentar que todo saia ben. En concreto, hoxe temos a Divina como colaboradora da escola nas xornadas. Este ano, normalmente as xornadas Luís Asorei eran 4 días, unha semana, luns, martes, mércores e xoves, e na semana seguinte 3 días, luns, martes e mércores. Este ano cambiamos un pouco o deseño da segunda semana e deixamos libre o día 25, polo que tanto serán luns, martes e xoves. E isto débese a que o día 25 é o día de loita contra a violencia de xénero nas mulleres, e outros anos, persoas que asisten habitualmente a este ciclo de conferencias, a estas xornadas, nos pediron que se era posible que deixáramos ese día libre para poder asistir, porque tamén querían asistir a outros actos e manifestacións que hai ese día. Incluso, normalmente, o día 25 tiñamos que trasladalas ao Salón de Actos da Escola, porque tamén este Salón de Actos vai estar ocupado con algún acto relacionado con esa conmemoración ou con esa celebración. Retornamos este ano aos temas agroforestais. Habitualmente, realmente este convenio entre a Academia Galega de Ciencias e a Deputación de Lugo, e, polo tanto, estas xornadas naceron con vocación de estar vinculadas ao Campus Terra, ao campus universitario de Lugo, e coa finalidade de divulgar, de facer transferencia de tecnoloxía sobre as actividades de investigación e de outro tipo que se están levando a cabo no noso campus. O ano pasado dedicámolas, o tema central, o tema xeral, foi alimentación, medio ambiente e saúde, e a verdade é que foi un título e un programa que tivo moi boa acollida, porque foi o ano que tivemos máis asistencia, máis inscritos nas xornadas. Como decía, este ano retornamos ao tema agroforestal, en concreto o tema forestal. Eu penso que non debía ser de outra maneira, porque o tema forestal está este ano de especial actualidade. Por unha parte temos a moratoria de eucalipto, a prórroga da moratoria de eucalipto. Por desgracia temos que falar de moita superficie queimada en incendios forestais.
Tivemos este ano, pois, o incendio, os dous incendios de maior extensión desde que temos estatísticas en relación con ese tema. Arderon nun incendio dos de Ourense, no do Larouco, 30.000 hectáreas, no da Mezquita, 24.000. Está aí tamén o cambio climático que está afectando obviamente ao sector forestal, como está afectando a moitos outros sectores, non? E ademais temos tamén cambios socioeconómicos que afectan de forma importante aos montes, non? Sobre todo a recesión demográfica no rural, o envellecemento da poboación, a falta de relevo xeracional, circunstancias que conducen ao abandono, e do abandono, pois, especialmente no contexto de cambio climático, pois veñen os lumes, veñen os incendios forestais. Por iso, aínda que cando comezamos a artellar o programa desta edición número 36 das xornadas Luís Asorei, pensamos en principio dedicarlo exclusivamente ao tema das frondosas, non? Porque, aínda que no inventario forestal continuo que se está realizando en Galicia, pois saen unhas cifras moi importantes de superficie ocupada por frondosas, unhas 600.000 hectáreas, a verdade é que o peso que teñen as frondosas de Galicia na economía, sobre todo na produción de madeira, pois é moi cativo, porque máis de 9 millóns de metros cúbicos de madeira que se cortan en Galicia soamente se cortan de frondosas 250.000 metros cúbicos, e a maior parte desa madeira pois non ten uso industrial, polo tanto, a precio e precio, non? Se dedica, sobre todo, a biocombustible, é dicir, a queimar, a producir enerxía, e nos pensamos porque hai que ir dando pasos para que esa situación mude, para que esa situación cambie, e por iso dedicarlle unha parte importante destas xornadas ás frondosas. Pero, como decía, pois, dadas as circunstancias da actualidade, pois non podíamos deixar de tratar, aínda que sea un pouco por encima, pois, outros temas, como é a moratoria, como son os incendios, como é a diversidade forestal, a diversidade de especies nos nosos montes, como é o cambio climático e a súa influencia nos montes e na produción forestal, e como é a sanidade forestal en xeral, e da que a sanidade forestal de Frondosa se tratará nunha conferencia específica, pero hai problemas sanitarios tamén de coníferas que están tendo unha incidencia moi grande nos últimos movimentos e na dinámica actual do sector forestal. Por iso, o programa sufriu algunha remodelación de última hora, sobre todo nesa primeira conferencia, pero esperemos que sexa para, de alguna maneira, enriquecer o que é o programa e o que contaremos nestas xornadas. Moitas gracias outra vez pola vosa asistencia. E decía que é certo que Luís Asorei deixou esa fonda pegada que perdura a todos os nosos días, pegada que lle toca defender e defende ben o presidente da Real Academia Galega de Ciencias, o profesor don Juan Lema, que tengan por último lugar a palabra. Moitas gracias. Bueno, pois, boas tardes aos presentes, tamén os que nos siguen o canal de YouTube. En realidade, non teño máis que viño aquí a dar as grazas á Diputación por ter financiado durante tantos 36 anos estes programas de divulgación e análise e estudio tamén aquí en Lugo, sempre moi apegadas ao que son os intereses do Campus Terra, os intereses da provincia. A min asómbrame cada ano que o profesor Regueiro sexa capaz de buscar un tema atractivo. Sempre digo, bueno, que se lle vai ocurrir o ano que ven, porque xa hai tantos. Pero, bueno, sempre pois busca e atopa realmente temas do máximo interese. Por lo tanto, grazas, creo que as miñas palabras xa están un pouco demais, porque creo que estamos todos esperando
a que comece o curso, que realmente o que viñemos aquí. O único é que sí que quería agradecer especialmente ao profesor Antonio Rigueiro pois a súa dedicación a estas xornadas, que eleva con todo o garimo, os seus colaboradores tamén, que ten un grupo íntimo de traballo que o axudan, pero que en realidade o peso é a responsabilidade súa. Na Academia único que facemos é brindarlle a oportunidade, gracias a este convenio que temos coa Diputación de Lugo, que realmente é un placer traballar con vos. Nada máis, vamos a dar comenzo xa directamente, porque creo que estamos aquí para escoitar cousas interesantes e non as cousas xeralidades que poda estar dicindo eu. Espero que sí que no debate teñamos a oportunidade de intervir, porque creo que son temas moi candentes. A realidade é que esta remodelación que comentaba o profesor Regueiro ya suxirín eu tamén, porque estamos nun momento en onde hai temas de moita actualidade e seguro que tanto dende os nosos espectadores polo canal de YouTube como os aquí asistentes teremos preguntas moi interesantes para animar o debate ao final. Así que nada, moitas grazas e xa comenzamos as xornadas. Moi ben, pois como comentaba, hoxe a inauguración, a primeira charla, vai a dala o profesor Antonio Rigueiro. Creo que completamente non é innecesario que o presente, pero sabemos que o profesor emérito do Departamento de Producción Vegetal, Proxectos de Enxeñería, na USC. Sabemos que foi e é casi todo na Escola Técnica Superior de Enxeñeros Agrónomos, na Escola Politécnica Superior, tamén no punto de xa máis aberto presidente da Asociación Forestal de Galicia. É un home cunha trayectoria académica moi amplia, moi destacada, con unha morea de tesis de doutoramento dirixidas, cunha escola detrás, pero sobre todo é unha persoa que eu creo que ten a súa obsesión para facer que a ciencia sexa útil, sexa de interese, que teñamos un retorno, se non inmediato, casi inmediato. É unha persoa con mentalidade moi enxeñeril, moi científica, pero sempre orientada, como digo, a resolver problemas, a analizar problemas e a poñer a toda a súa bonhomía en tratar de buscar solucións a problemas que non son nada fáciles. Este ano, efectivamente, o reto é importante, incrementar a produción das frondosas, que temos unha productividade moi baixa, pois é un reto que é interesante para todos nós. Así que, sin máis, lle damos unha cordial benvida ao profesor Antonio Rigueiro e vamos a aprender moito hoxe con ele. Gracias. Vas para baixo ou quedas ti? Eu que che pido que cando sea o coloquio que veñas, porque cando mal oído seguramente me dixo. Moi ben, pois vou para baixo e veño. Moi ben. Bueno, pois imos dar comezo a esta primeira das conferencias desta edición das Xornadas Luís Asorei. A verdade que o tema que me corresponde tratar este ano é moi amplo. Eu creo que é obrigado tratalo polas especiais circunstancias, pola encrucillada na que se atopa o sector forestal galego na actualidade. Precisamente porque é moi amplo, eu fui preparando pois o PowerPoint, cheguei pois a unhas 120 ou 130 diapositivas, non? Entonces, dixen, pois, evidentemente, isto non pode ser, non? Porque non podemos estar ali hasta as 10 ou as 11 da noite. E entón, pois, tiña un PowerPoint, pois, eu creo que moi técnico, quizás demasiado técnico e demasiado científico, non? Para o que son estas xornadas, con moitas citas bibliográficas, moitos estudos científicos. E ao final optei por cortar polo sano e preparar unha conferencia pois máis divulgativa, máis facilmente, na que pode seguir todo o mundo, espero, sin ninguna dificultade, aínda que, bueno, tratando de non faltar o rigor técnico
que sempre se debe exixir, non? O título, pois, bueno, é esa especie de caixón desastre, non? Os retos do sector forestal galego, cambio climático, incendios, moratoria do eucalipto. Aquí, pois, presento un catálogo, non? De problemas que ten na actualidade o sector forestal galego. Un sector forestal que é moi importante, entre outras razóns, porque dos 3 millóns de hectáreas que ten Galicia, aproximadamente 2 millóns de hectáreas, é dicir, 2/3 partes, é terreo forestal. É importante pola superficie que ocupa, sin dúbida. Pero, ademais, algunhas comarcas galegas están consideradas as de maior productividade forestal de Europa. E Galicia produce, en Galicia medra, hoxe xa máis da metade da madeira que se corta anualmente en Galicia. Temos en Candeleiro a moratoria do eucalipto. Hai un borrador da Lei de Acompañamento dos Orzamentos da Xunta de Galicia para o ano 2026 que contempla unha prórroga da moratoria do eucalipto ata o ano 2030 con algunhas excepcións. Ademais, precisamente hoxe rematou o período de alegacións a ese borrador de lei e pode haber algunha modificación todavía. De feito, o presidente da Xunta manifestaba estes días que estaba disposto a acoller algunhas alegacións, algunhas suxerencias de modificación dese borrador. O cambio climático, inda que siga habendo escépticos, pois tamén sigue aí. Eu creo que cada vez nos imos convencendo máis e incluso nos imos convencendo de que parece que vai máis rápido do que din as proxeccións e modelos matemáticos que se fixeron. Os incendios forestais, pois, bueno, xa comentaba antes, están no ánimo de todos, seguro, pois que está sendo un gran problema e este ano foi especialmente dramático, porque, bueno, arderon tamén do ano 2022, arderon povos, non? Pero este ano arderon máis povos, arderon granxas, arderon viñedos, incluso bosques que habitualmente paran o lume ou é máis difícil que ardan, como soutos e carballeiras, pois tamén este ano foron arrasados, en algúns casos, por eses lumes salvaxes. Afortunadamente, pois temos que non houbo danos persoais e falecementos, se houbo feridos, non? Pero, en algún caso, pois os que tiñan que loitar contra o lume, non? As brigadas de extinción de incendios, pois víronse incapacitados, non? E viron que intentar detelos pois era xugarse a vida, e entón, pois simplemente o único que optaron foi por deixalos hasta que eles por si mesmos se extinguiran ou mediante algunha aplicación de fogo técnico, de contralumes, para tratar de frealos. A diversidade forestal, referíndonos á diversidade de arboredo nos montes galegos, aínda que temos, como decíamos, unha superficie importante de frondosas e con un inventario forestal continuo, pois o noso sector forestal, desde o punto de vista económico e de produción de madeira, sigue dependendo exclusivamente de pinos e de eucaliptos. O que ten problemas pode ter problemas importantes, e, de feito, algún deses problemas os estamos sofrindo actualmente. O xa endémico minifundio, en algunhas comarcas microfundio de Galicia, pois tamén está afectando de forma importante, non? E evitando ou dificultando unha xestión técnica axeitada dos nosos montes. Precisamente unha conferencia deste ciclo ou destas xornadas vai dedicada a ese tema, non? Como se pode tratar de superar a través das agrupacións forestais de xestión conxunta
esa estructura minifundista da propiedade no rural galego. A demografía, a falta de relevo xeracional, abandono, pois tamén está aí. A sanidade forestal pois é un gran problema, en parte agravado polo cambio climático. E é necesario, sin dúbida, pois, investigación aplicada ao sector forestal para tratar de ir superando todos eses problemas que ten plantexados. Actualmente é especialmente necesaria a investigación para conseguir plantas resistentes ás doenzas que están arrasando, por exemplo, as masas de piñeiro insigne, como é a banda marrón. Comezamos pola prórroga da moratoria do eucalipto, un tema de candente actualidade, sen dúbida. Bueno, como saben, no ano 2001, a Xunta de Galicia, no marco da Lei de Recuperación da Terra Agraria, introduciu unha prórroga, unha moratoria das plantacións de eucalipto de 5 anos, desde o 21 hasta o 25, unha moratoria que remata o 31 de decembro deste ano. O goberno galego, no borrador da lei de orzamentos para o ano 2026, nesa lei de acompañamento, a que chaman ás veces lei ómnibus, porque aí cabe todo, pois meteron a prórroga da moratoria do eucalipto, que ademais tiña que ser unha norma con rango de lei, porque a moratoria foi aprobada no marco dunha lei. Entón, era a última oportunidade que quedaba, e estableceu esa prórroga hasta o ano 2030, que contenta a uns, pero non a todos. A necesidade da prórroga, ou mellor dito, da moratoria, pois explica este gráfico. Poden ver como foi evolucionando nos últimos inventarios forestais a superficie ocupada por piñeiro do país, Pinus pinaster, que é a liña que está máis arriba, unha cor como azul, non sei se se ve como azul ou como verde escura, do eucalipto, que é a liña azul ascendente, e de piñeiro insigne, que é a liña verde máis clara que está abaixo. Entón, vemos que o eucalipto se iba disparando dunha forma alarmante, o piñeiro do país caendo tamén dunha forma alarmante, e o piñeiro radiata, máis ou menos manténdose. A situación do piñeiro radiata agora agravouse con esa doenza da banda marrón a que antes aludía, que está causando estragos en moitas comarcas galegas. En calquer caso, íbamos cara a un sector forestal dependente casi exclusivamente do eucalipto. Se é malo que o sector forestal dependa exclusivamente de pinos e de eucaliptos, moito máis malo é que o sector forestal dependa soamente de eucaliptos. E estamos falando do sector forestal incluso desde o punto de vista económico, de rendibilidade para os propietarios, sin meternos xa en temas ecolóxicos, de prevención ou de perigo de incendios, ou de paisaxe, en fin, outros aspectos que, de alguna maneira, o monocultivo pon sempre sobre a mesa. Entón, eu entendo que a moratoria do eucalipto, cando se estableceu no ano 2021, tiña toda a razón de ser. A situación actual é a que se reflexa aí nese cadro, que foi presentado hai uns días, a semana pasada, nunha xornada en Santiago na que se expuxeron os datos do ano 2024 do inventario forestal continuo de Galicia. Vemos, se nos fixamos na última columna, vemos que a superficie de frondosas prácticamente non variou. Tiñamos 634.000 hectáreas no 2022, 628.000 no 2023 e 631.000 no 2024. Os piñeiros prácticamente non variaron tampouco, 421
428.000 hectáreas no 2022, 446, aumentaron un pouquiño no 2023, e 446.000 tamén no 2024. E os eucaliptos, pois, pasaron de 413.000 hectáreas no 2022 a 419 no 2023 e a 438.000 no 2024, é dicir, que desde o 2022 ao 2024 se incrementaron en 25.000 hectáreas a superficie de eucalipto. Isto, pois, é un tema de discusión, pois, que hai quen pensa que iso é porque se fixeron moitas plantacións durante a moratoria, e hai que interpreta, incluso así o explicaron tamén os técnicos e os investigadores que están realizando inventario forestal continuo, de que gran parte desa superficie que non se detectou nos anos 2022 e 2023, pois eran repoboacións que se fixeron antes da entrada en vigor da moratoria. Recordarán que antes da entrada en vigor a moratoria anunciouse xa no mes de febreiro do ano 2021, entregou en vigor no mes de xullo dese ano. E neses meses que transcurriron desde que se anunciou hasta que entrou en vigor, pois foi realmente un desmadre, de venta, os viveiros esgotaron as plantas de eucalipto, e todo o mundo se lanzou a plantar eucalipto antes de que entrara en vigor esa norma. Entón, esas plantas que eran moi pequenas no ano 2022 e no ano 2023, pois o satélite Copérnicus, que é o que son os datos, baséase o inventario forestal continuo nos datos dese satélite, pois as plantiñas eran tan pequenas que non as detectaban, por iso van entrando, vanse contabilizando pouco a pouco. Esperan os técnicos e os investigadores que están realizando o inventario que a partir do ano 2025-26 pois xa todas esas plantas teñan un tamaño suficiente para ser identificadas e que entonces esa distorsión pois debería desaparecer. Como comentaba antes, as vendas de madeira de Galicia en montes privados, en Galicia pois véndese madeira sobre todo de montes privados, porque somente o 2% do monte galego é de propiedade pública. Pois deses máis de 9 millóns de metros cúbicos con casca, pois 5,3 millóns corresponden a eucaliptos, 3,5 a frondosas, 3,5 a coníferas e somente 254.000 metros cúbicos a frondosas. Estes son os datos do ano pasado, do ano 2024. Entonces, vemos que é un sector que está dependendo exclusivamente de eucaliptos e de coníferas, sobre todo das coníferas, sobre todo de piñeiros, e iso, pois, non é desexable, deixando, como decía antes, aparte problemas de tipo medioambiental e paisaxístico, pois, desde o punto de vista tamén económico e de produción forestal, porque que sucede se aparecen doenzas, enfermedades que afectan os eucaliptos e que afectan as coníferas, como xa os temos riba da mesa, e previsiblemente co cambio climático irán en aumento. O que sucede se baixa o prezo de algunha desas madeiras, de eucaliptos ou de pino, pois o sector forestal pois se funde na miseria. Estes días estáse falando, esta semana estáse falando de problemas tamén nas industrias que traballan cuxa materia prima é eucalipto, por exemplo, Navigator, Altri de Portugal ou a mesma Ence de Galicia e Occidente de Asturias. Pois imagínense o que sucedería se esas industrias desaparecen. O reparto da madeira que se vende en Galicia, pois o Eucalyptus nitens xa superou o Eucalyptus globulus, o 29% da madeira comercializada en Galicia no ano 2024 é de Eucalyptus nitens e o 26% de Eucalyptus globulus. Os piñeiros Pinaster e Radiata do país e Radiata repártense un 19% cada un, e logo outras especies frondosas como os carballo, pois representación mínima, un 1%. Temos que temos un sector forestal moi desequilibrado. Entramos no que é o borrador do texto da Lei de Acompañamento dos Presupostos de Galicia para o ano 2026 e a prórroga ata o ano 2030
da moratoria do eucalipto con dúas flexibilizacións. Unha delas é que se permitirán as novas repoboacións que sustitúan plantacións de eucalipto existentes noutras localizacións. Poderán facer a sustitución os mesmos propietarios ou outros distintos, que é o que se chama traspaso de dereitos de plantación. Un pouco a finalidade é que en montes nos que medra eucalipto con dificultade, porque ten enfermedades, porque a estación non é apropiada, ou tamén montes, sobre todo montes veciñais en mancomún, que teñen moito eucalipto e os propietarios pois queren diversificar, queren sustituir o eucalipto por outras especies, pois que esas superficies de eucalipto se poidan trasladar a outras parcelas do mesmo ou de distinto propietario. Debe chegar o propietario orixinal co outro titular, no caso de que sexa distinto. Se o propietario é o mesmo, pois non hai que chegar a ningún acordo, obviamente. Pero se son propietarios distintos, teñen que chegar a un acordo que teñen que asinar, presentalo ante a Xunta para solicitar a autorización, e a autorización otorgarase nun prazo de 3 anos, un prazo longo para que dé a tempo a que na parcela na que van a desaparecer os eucaliptos se faga a plantación de pinos ou frondosas, porque esa é a condición, que de onde sae o eucalipto se plantarán pinos ou frondosas e na parcela de destino podese plantar unha superficie equivalente ao 75% daquela da que procedían, que se deixou de plantar eucalipto. Excepto, lóxicamente, ese intercambio, os eucaliptos teñen que proceder de plantacións legais. Se son plantacións ilegais, por exemplo, na beira dun río, nas franxas de protección ou de prevención de incendios ou en terreos agrícolas, etc., pois, lóxicamente, non se pode. Aí hai que eliminalos polas boas ou polas malas, pero non poden entrar dentro desta excepción da prórroga da moratoria. No caso de que sexan plantacións de área de natura, pois permítese a plantación do 100%, non só do 75%, que é o normal, sino que no caso de que a plantación proceda de área de natura, onde se pretende eliminar o eucalipto, pois entonces permitirase que a nova plantación sexa o 100% da superficie orixinaria, un pouco para estimular, para favorecer, para incentivar o cambio de especie na rede natura. Nos últimos anos temos tamén un problema sanitario moi importante no piñeiro insigne, no piñeiro radiata, a banda marrón, que vimos convivindo desde aí xa uns 30 ou 40 anos coa banda vermella, que producen os fungos do Cistroma pini e do Cistroma septosporum, que é unha doenza que pon as acículas do piñeiro un pouquiño vermellas, dalle ben o nome, ou despois un pouquiño marrós, pero hai algo de pérdida de acículas, algo de merma do crecemento, pero non mata as árbores. Pero desde hai uns anos, 4 ou 5 anos, entrou en Galicia, eu creo que pola zona da Fonsagrada, procedente de Asturias, a banda marrón, que produce o fungo lecanóstica acícola, que chega a arrasar. Hai zonas nas que os piñeiros morren e secan, pero, ademais, con bastante rapidez. E por iso, nesa prórroga da moratoria se establece outra excepción, a posibilidade de repobar con eucaliptos en masas de piñeiro insigne gravemente afectadas pola banda marrón. As condicións son que se elimine totalmente o piñeiral afectado polas bandas e permítese plantar un 50% da superficie onde estaban os piñeiros con eucaliptos, e outro 50% hai que plantalo con coníferas ou frondosas. E a plantación de eucaliptos autorízase por unha única quenda de corta, e enténdese que será unha corta das habituais, é dicir, para pasta de papel, que é para o que se utiliza casi toda a madeira de eucalipto que se corta en Galicia.
E esa quenda de corta para pasta de papel pois vai estar entre 12 e 15 anos. Evidentemente, espérase que neses 12-15 anos se faga a investigación para conseguir novas especies que sean de utilidade e que poidan adaptarse para repoboacións forestales en Galicia e que non teñan tantos problemas sanitarios como os que temos actualmente. Lóxicamente é necesario justificar a gravidade da afección da banda marrón. Ese é un tema que supoño que se debaterá e se aprobará nuns regulamentos de aplicación destas excepcións ou flexibilizacións. Estímase, según a Consellería de Medio Rural, que temos unhas 30.000 hectáreas de piñeiro insigne gravemente afectado pola banda marrón. Bueno, que hai uns interrogantes que plantexa, pero non vou entrar neles por non estenderme demasiado. E, bueno, fora destas dúas excepcións, pois rexirá durante os próximos 5 anos a moratoria tal como se aprobou no ano 2021, é dicir, que soamente poderán plantar eucaliptos aquelas persoas que xa teñen eucaliptos. Poden cortar e volver plantar. Pero, donde non hai eucaliptos, somente se poderán plantar nestas dúas circunstancias que acabo de comentar. O cal puxera, evidentemente, unha situación de agravio, unha situación de injusticia, non? Porque os que teñen eucalipto poden seguir tendo, poden seguir plantando e poden seguir aproveitando e tendo os seus beneficios, sendo a especie máis beneficiosa desde o punto de vista económico que temos actualmente no Monte Galego. E porque os que non o teñen non o van a poder ter, a non ser que poidan acollerse a estas dúas excepcións. Estes son os mapas onde temos actualmente Eucalyptus globulus, Eucalyptus nitens e Pinus radiata, porque son as zonas onde realmente se van a poder facer eses intercambios, dos que falábamos, dos que contempla a prórroga. Cambiamos de tema, o cambio climático. Bueno, o cambio climático é algo que está aí, as temperaturas están subindo, os fenómenos meteorolóxicos extremos estamos sufrindo. Este ano tivemos unha das secas, dos períodos de seca máis longa, que se recorda. Tivemos un período de altas temperaturas totalmente anómalo para o que é Galicia. Sufrimos tamén as consecuencias en incendios forestais. Pero, bueno, cambios climáticos houbo moitos ao longo dos períodos xeolóxicos. Por exemplo, no que era antes a era terciaria, o que agora se chama era cenozoica, pois tivemos, que abarca desde hai 60 millóns de anos hasta a actualidade, tivemos etapas, hai decenas de millóns de anos de clima subtropical temperado, no que hoxe é Galicia. Sábese a través de registros fósiles, por exemplo, de enfrades, de minas, enfrades e as pontes, que aquí viviron especies como Sequoia sempervirens, ou sea, unha especie que soamente vive en América do Norte, e tivemos tamén especies subtropicais, como fentos como Culcita macrocarpa ou Boulevardia radicans. Culcita macrocarpa é o único fento arbóreo que temos en Galicia, é un fento moi raro, moi escaso, que medra no Parque Natural das Fragas do Eume, na Capelada e en algún outro punto do norte das provincias de Lugo e da Coruña. A Boulevardia radicans é outro fento tropical, viven tamén nas Illas Canarias, igual que a Culcita macrocarpa. E tivemos tamén bosques de laurisilva, similares aos que hoxe temos, por exemplo, no Parque Nacional de Garajonai, nas Illas Canarias. Aquí temos estas tres testemunhas vivintes, a Boulevardia radicans, a Culcita macrocarpa e o Prunus lusitanica, pois son testemunhos de que no pasado tivemos, no que hoxe é Galicia, un clima desas características subtropicais.
A Bodvardia crece tamén no norte da Coruña e de Lugo, Prunus lusitanica na Serra do Xurés, xa cerquiña de Portugal, pero de alguna maneira nos están lembrando, nos están recordando de que no pasado foron especies importantes aquí en Galicia. É dicir que se tivemos un clima subtropical, ou se que hoxe Galicia tivo un clima subtropical, se vivimos unhas glaciacións, a última rematou hai uns 12.000 anos, despois desa glaciación, con un clima moi frío, prácticamente non había árbores no territorio no que hoxe é Galicia, era máis ben estepa e con algún piñeiro, algún bidueiro, e iso xa hai uns 12.000 anos, é dicir, é unha escala xeolóxica dos tempos, é como decir, hai uns minutos, non? Entón, se houve cambios tan importantes, por que nos preocupa especialmente ou nos preocupa tanto o que estamos vivindo? Bueno, a razón é fundamentalmente porque este ten un orixen fundamentalmente ou casi esencialmente antropóxeno, e tamén porque vai moito máis rápido, vai moito máis acelerado que os cambios climáticos que houve ao longo dos períodos xeolóxicos. Por outra parte, non temos datos científicos sobre situacións de cambio climático. O que nos está xerando, evidentemente, unha incerteza sobre as medidas a tomar, salvo a reducción das emisións, se algún día o mundo se pon de acordo. Ademais, un cambio global como que se está producindo afecta de forma moito máis dramática as rexións, os países de transición climática, como é a Península Ibérica, que estamos nunha zona de transición entre o clima mediterráneo e o clima máis oceánico e continental centroeuropeo. Por iso, especialmente no sur de España, onde as condicións climáticas de temperaturas e precipitacións son máis difíciles, son máis duras, é onde se vai notando máis, pero desde logo se vai notando xa en toda a península. E, ademais, a iso temos que sumar os profundos cambios socioeconómicos que está vivindo o noso territorio, os que antes aludíamos, como o despoboamento do rural, a falta de xeración, o abandono do rural. Algúnas anotacións e observacións que están, eu penso, no ánimo de todos, porque todos temos, de alguna maneira, as nosas xustificacións ou os nosos razoamentos para explicar que algo está pasando co clima. Esas expresións como en Lugo, que antes hai 40 ou 50 anos nevaba 3 ou 4 veces de forma intensa e agora non vemos a neve. Bueno, os incendios forestais, especialmente eses incendios forestais de sexta xeración, como os que sufrimos nos anos 17, 22 e 25, os temporais que estamos vivindo máis destructivos noutras zonas de España, pero tamén algúns en Galicia, esas variacións climáticas perceptibles que as que antes aludía, que non neva, casi nin neva nos Ancares nin no Courel, nas montañas máis elevadas, por exemplo, da provincia de Lugo, ou nas Ourensanas de Penatrevinca. Tampouco hai eses períodos de xiadas que tiñamos na provincia, na cidade de Lugo. Por exemplo, hai 40 ou 50 anos que había épocas, por exemplo, había anos que no mes de xaneiro tiñamos casi todos os días de xiada, estaba todo branco, como se nevara todo o mes. Ou aquelas néboas, que seguimos tendo néboas en Galicia, pero xa é difícil que teñamos néboas desas que encadenan varios días sin levantar a néboa, da mañá á noite. No verán do ano 2025, eu supoño que se moveron por Galicia, viron en moitas zonas carballos que parecían secos, xa no mes de xullo, no mes de agosto, coas follas secas. Sobre todo aqueles carballos que medran en terreos máis lixeiros, con menos solo. Eu penso que se recuperarán, seguramente, pero se ese período de seca se alongara, obviamente, iban camiño
da seca das aciñeiras e dos peñeiros carrascos que se está producindo na España mediterránea. Estánse producindo migracións nas especies vegetais. Hai uns días, leía na prensa, pero recollido dun artigo científico, que o avis pinsapo, que é unha especie que eu lle quero moito, porque eu fixen a miña tese de doutoramento na serra de Grazalema, en Cádiz, precisamente sobre a vegetación desa serra. O avis pinsapo, que é a especie que chega a maior altitude na Serra do Pinar, en Grazalema, pois están atopando o seu límite, é dicir, está subindo xa hasta as zonas onde non pode subir máis, e está a súa cota altitudinal inferior está tamén subindo e está sendo sustituído nas zonas máis baixas polo caxigo, polo Quercus faginea. A fenoloxía está cambiando. Hai estudos que dicen xa que os carballos están brotando as follas 15 ou 20 días antes do que o facían con anterioridade. Hai comarcas galegas, sobre todo as de clima máis suave, por exemplo, nas Rías Baixas, donde moitos carballos xa non tiran todas as follas, xa se convertindo en semipersistentes as follas dos carballos. A fenoloxía tamén está complicando a reproducción sexual de moitas especies, sobre todo as que dependen de insectos, de polinización por insectos, porque non coinciden ás veces os ciclos dos insectos coa época de floración, polos cambios que se están producindo. Están aumentando as especies invasoras. Moitas especies, por exemplo, utilizadas en parques e xardís, con estes cambios climáticos, pois encontranse con climas moi favorables para vivir fora dos recintos nos que se introduciron, nos que se plantaron como especies ornamentais. No centro de Europa cítase un incremento da productividade, porque, claro, si se incrementa a concentración de dióxido de carbono na atmósfera, aumenta a temperatura, aumenta a fertilización nitroxenada, porque a mineralización da materia orgánica coa temperatura pois tamén se acelera, pois entón podemos ter durante un tempo efectos beneficiosos do cambio climático, é dicir, un incremento da productividade vegetal. E o cambio climático pode facer, e de feito está facendo, o noso clima máis adecuado para fungos, insectos, virus, nematodos, é dicir, para axentes causantes de doenzas, de enfermidades nas plantas, non? E as circunstancias climáticas anómalas, de secas prolongadas, altas temperaturas, pois tamén estresan as árbores, os debilitan e os fan máis sensibles a plagas e doenzas. Ese cóctel estámolo sufrindo xa na actualidade, non? Ás veces, eses axentes patóxenos, pois témolos aquí, pero non están actuando, non están causando problemas sanitarios, pero un cambio climático destas características pois pode activalos, non? Hai casos xa na bibliografía científica, cítase, por exemplo, o caso da tinta do castiñeiro. A tinta do castiñeiro, que produce o fungo Phytophthora cinnamomi, o fungo xa estaba en Galicia desde os anos 1700, pero no século XIX acadou unha especial virulencia, non? E converteuse en mortal para os castiñeiros. Non se sabe moi ben cal foi a razón, non? Pero eso pódese tamén estimular polo cambio climático. Estamos sufrindo consecuencias do cambio climático, non? Por exemplo, na produción de castaña. En Galicia produce tamén aproximadamente a metade das castañas que se comercializan en España. No ano 2023, se lembran, no ano 2023 tivemos un mes de setembro moi húmido, chuvioso, e un mes de outubro moi cálido, prácticamente con temperaturas estivais.
E iso estimulou de forma moi notable o fungo que causa a podremia marrón, aí puxendo o castiñeiro, máis ben é a podremia marrón da castaña, non? Que é un fungo que está en Galicia desde hai moito tempo. De feito, cando collemos castañas, asamos castañas, pois é moi frecuente que nos apareza unha que está negra por dentro, que está estropeada e que, por lo tanto, non se pode comer. Pero as circunstancias climáticas de xano 2023 fixo que máis do 50%, máis da mitade das castañas que se recollían ese ano, pois tiñan esa podredume, tiñan ese problema sanitario. E iso tivo unha incidencia grandísima no mercado, non? Porque chegou un momento en que xa non se comercializaba, ninguna das persoas ou empresas que comercializan castañas, que compran castañas en Galicia, pois quería mercalas. Este ano viña na prensa estes días, nos medios de comunicación, que se reduciu a colleita de castaña nun 90%, pero neste caso non solamente pola incidencia do cambio climático, tamén polos incendios forestais que arrasaron moitos outros de castiñeiros. Cos cogumelos está sucedendo o mesmo. Os cogumelos, a todos os seres vivos, non? Tamén a nós, ainda que de momento non o notemos quizás moito. Pero todos os seres vivos están sendo afectados, non? E de alguna maneira se desorientan, non? Se confunden, non? Porque ao mellor florecen os ameixeiros no mes de novembro, non? Porque a temperatura é anormalmente alta, non? Para esa época. Cos cogumelos está sucedendo algo parecido. Temos nos últimos anos a produción de cogumelos en Galicia é moi errática, máis ben tirando a baixa, e non se cumplen os ciclos normais de aparición das distintas especies, non? Normalmente a Macrolepiota procera, o cerrote, ou zarrota, que aparece xa é das primeiras en aparecer no mes de setembro, principio de outubro, pois está aparecendo agora. Outras especies como os boletos pois aparecen tamén erráticamente, non fora das épocas habituais de aparición. Temperaturas máis altas, menores precipitacións e unha maior frecuencia de perturbacións pois poden acelerar a desaparición de certas especies, especialmente as que se atopan no límite da súa área de distribución, sendo sustituídas por outras que se adaptan mellor a esas circunstancias, dando lugar a novos ecosistemas, a novas matogueiras, a novos bosques. E dai xorde un pouco a idea da migración asistida, non? A migración asistida que, é un tema un pouco controvertido, que consiste en axudar, non? Lóxicamente, cando as circunstancias climáticas mudan, cambian de forma importante, as plantas primeiro tratan de adaptarse, pero se non poden adaptarse, tratan de fuxir, tratan de avanzar cara arriba ou cara abaixo nas montañas, é dicir, altitudinalmente, ou tamén latitudinalmente, subir ou baixar latitudinalmente, non? Pero, ás veces, non lles dá tempo, non? E desaparecen. Así, cando foron as glaciacións e períodos interglaciais, desapareceron moitas especies e algunhas quedaron acantoadas en refuxios e logo se foron espallando, se foron estendendo outra vez. A migración asistida, como o seu nome indica, consiste en axudar as plantas que se ven obligadas a migrar para que non desaparezan, pois trasladalas a zonas onde as circunstancias climáticas son axeitadas para elas. E da que é un tema controvertido, pois eu penso que antes de que desaparezan, pois melloré, non? Os perigos do cambio climático, pois os incrementos de temperaturas, ondas de frío e xeadas, vagas de calor, períodos de seca, tormentas ciclónicas, tornados, en fin, algo, o pedrazo, o granizo, os incendios forestais, as pragas e doenzas, algo que está no día a día. E os principais impactos do cambio climático nos bosques son a reducción de crecemento, en algúns casos a mellora do crecemento, por exemplo, en Centro Europa, de algunhas especies, como antes comentaba, o debilitamento das masas forestais,
problemas coa regeneración sexual, a veces por incompatibilidade fenolóxica dos insectos polinizadores coa floración, polos cambios fenolóxicos, maior frecuencia e intensidade dos incendios, máis perdas de solo por erosión, consecuencia dos incendios, danos causados por vendavais e tormentas, maior gravidade e frecuencia de pragas e doenzas, e alteración da estrutura e a composición das comunidades vexetais. O periódico El Correo Gallego recollía hoxe unha noticia que ten relación co que estamos comentando, non? Decía que aumenta a mortalidade de árbores causada por insectos en toda Europa e que os bosques dominados por coníferas son cada vez máis vulnerables aos ataques dos escarabellos barrenadores polo aumento das temperaturas. É un estudo científico publicado na revista Global Change Biology, liderado pola Universidade Checa, no que participan 17 países, e chegan á conclusión de que a tendencia é diverxente. Por un lado, os insectos barrenadores, que son os que entran no interior da madeira, das árbores, e producen galerías, producen perforacións na madeira ou na casca, como Ips tipógrafus ou Dendroctonus micans, que temos xa en España, incrementan o seu impacto de forma sostida, especialmente sobre coníferas e especialmente sobre o xénero Pícea, sobre Pícea abies, que é a especie autóctona en Europa, e tamén Pícea sickensis, que é unha pícea americana, pero que está introducida en moitos países europeos como árbore forestal. E tamén chegan á conclusión de que a defoliación causada por abelaíñas, que son mariposas nocturnas, outras bolboretas frondosas, diminuiu no mesmo tempo, e que as rexións máis cálidas e secas son as máis afectadas. En contraste, a superficie defoliada por insectos como a lagarta peluda, Limantria dispar, que ataca a frondosas, especialmente a sobreira, ou a belaíña, a polilla do abeto, Limantria mónaca, que come coníferas e frondosas, amosou unha tendencia xeral á baixa, é dicir, que incrementáronse os insectos barrenadores, perforadores da madeira, e diminuíron os defoliadores. Entonces, analizan a que se pode deber esa diverxencia, esa diferente forma de actuar deses dous grupos de insectos que causan pragas. E, bueno, eles interpretan que o clima máis cálido favorece a supervivencia invernal, é dicir, nos períodos máis fríos, dos insectos barrenadores, e, por outra parte, debilita as defensas naturais das árbores, que o cal, pois, favorece, de alguna maneira, o ataque e a praga. De feito, din que se detectaron dous picos significativos da mortalidade, coincidindo con grandes secas europeas nos anos 2003, e non me acordo cal é o outro, porque se me escapou dai. En canto aos defoliadores, por que atacaron menos esas Limantrias dispar e Limantria mónacar? Bueno, pois, eles barallan hipótesis como que hai unha asincronía fenolóxica, é dicir, que non coincide, debido aos cambios fenolóxicos, non coincide o momento no que se eclosionan as larvas dos insectos, que son as que comen as follas, e non coincide co período de brotación das follas das frondosas. E tamén barallan outra hipótese, e é que se está espallando por Europa un fungo, o Entomofaga maimaiga, que é un fungo que parasita precisamente as larvas das Limantrias. É dicir, que é de feito se está utilizando na loita biolóxica contra a lagarta verde ou a lagarta peluda e a monxa, non? Bueno, pois eles, ademais, sacan de todo isto unha conclusión que eu creo que é importante, non? Din que a natureza está actuando, non? E entonces o que se está producindo é que o cambio climático está actuando de catalizador, de xeito
que eses bosques de coníferas, que en Europa son moi importantes e a principal fonte de madeira, da madeira que se comercializa en Europa, pois vayan evolucionando cara formacións de frondosas ou formacións mixtas de frondosas e de coníferas. E incluso din que sería bo aproveitar eses episodios de mortalidade de coníferas para axudar, mediante migración asistida, as frondosas a ir colonizando eses espazos. A verdade é que eu estive hai uns anos en Alemanha, nun parque natural, e era verdadeiramente un drama ver a grandes superficies de píceas avies que estaban secas pola actuación destas pragas. E para rematar este apartado, algunhas medidas de adaptación que podemos aplicar a ecosistemas forestais, bueno, pois incrementar o vigor das masas forestais, por exemplo, facendo claras, facendo fertilizacións, pensando, por exemplo, nas masas forestais de repoboación, que son as que temos máis abundantes en Galicia. Optimizar o estado sanitario, incrementar a complexidade estrutural, potenciar as masas mixtas, diversificar o dosel arbóreo e o sotobosque, incrementar a diversidade xenética, prestar especial atención a hábitats singulares como os humidais, incrementar a conectividade entre fragmentos forestais, incrementar a resistencia á seca. Estáse traballando en investigación en mellora xenética, por exemplo, no Centro de Investigación Forestal de Lourizán, xa hai resultados, por exemplo, de piñeiros do país, pinos pinaster, resistentes ao nematodo, máis resistentes á seca, de maior crecemento, e tamén con tronco máis recto, con produtores de madeira de mellor calidade. Diminuir o risco de grandes incendios forestais, por exemplo, utilizando técnicas como pastoreo de conservación, ou os lumes técnicos ou queimas prescritas, reducir a vulnerabilidade aos temporais, e localizar e conservar rodais maduros e bosques maduros, e manter árbores vellas e madeira morta no solo en pé. Isto vai dirixido máis ben aos bosques naturais. En canto aos incendios forestais, pois nun ano de especial incidencia, en Galicia as primeiras evidencias do lume provocado polo home datan do Mesolítico, non hai entre 8.000 e 6.000 anos, e desde que temos datos estatísticos fiables, desde o ano 1976, pois por aí xorden tiñamos uns 3.000 incendios por ano, pero queimábanse superficies importantes, que no ano 1989, tristemente célebre, porque foi o ano ata a actualidade no que ardeu máis superficie en Galicia, unhas 200.000 hectáreas. Precisamente dese ano terrorífico, pois derivou a creación do Plan de Prevención e Defensa contra os Incendios Forestais en Galicia, o PLADIGA, no ano 1989 e 90, E na década dos 90, pois, houve moitos incendios, entre 10.000 e 12.000 incendios por ano, teñamos a mitad dos incendios que se producían en España, pero a superficie queimada foise reducindo, porque o PLADIGA pois supuxo un investimento moi grande en extinción, sobre todo en extinción de incendios, e entonces acudíase moi pronto aos focos onde se iniciaban os lumes, e para parar un lume é esencial acudir pronto, Cando xa está moi extendido, pois é moito máis difícil apagalo, como é lóxico. Ese foi o gran éxito do PLADIGA, e do gran investimento que se fixo e se fai en Galicia en extinción de incendios forestais. Acudir antes e, polo tanto, ainda que había moitos lumes, moitos focos, pois que se queimara moi pouca superficie. A partir do ano 2010 diminúe o número de incendios, actualmente debe andar sobre uns 2.000, ou entre 2.000 e 3.000 lumes por ano, e tamén diminuiu considerablemente a superficie arrasada polos lumes ata estes últimos anos, cando aparecen estes incendios chamados de sexta xeración, dificilmente abordables,
que son moi perigosos incluso para as persoas que están tratando de apagalos, e que se levan por diante povos, instalacións agrogandeiras, cultivos como os viñedos, soutos, en fin, o que se lles poña por diante. Temos 97 parroquias de alto risco, casi todas na provincia de Ourense, e hai zonas tamén de baixo risco, como as Mariñas Lucense, a Terrachá, a zona de Ordes, Bergantiños. E normalmente os focos de lume, onde hai máis lumes, sitúense sobre todo no sur de Galicia, influindo o clima, máis seco, máis altas temperaturas, o terreo improdutivo, o abandono, o despoboamento e o pastoreo desordenado. Este é un gráfico do Pladiga que reflexa a evolución do número de incendios e da superficie queimada desde o ano 1976. E vemos que nos anos 90 pois non moitos incendios, pero moita superficie queimada. A partir do Pladiga dos anos 90, moitos incendios, pero vai ser reducindo a superficie queimada. E así, esa tendencia sigue ata a actualidade. Por exemplo, no ano 2004, que é o último que reflexa, que recolle este gráfico, pois tivemos uns 500 lumes e queimouse moi pouquiña superficie. Desgraciadamente, compensouse co ano seguinte, co ano actual. A Xunta de Goberno da Asociación Forestal de Galicia, nunha reunión monográfica sobre os incendios forestais deste ano, chegou a seguintes consideracións, que compre investir moito máis en prevención, non dedicarse solo ou casi exclusivamente á extinción, e deseñar grandes áreas de defensa estratégicas, as de basas tradicionais, os cortalumes tradicionais, fronte a estes lumes tan grandes e tan violentos, pois non serven para nada, e é necesario establecer plans de prevención nas áreas de maior valor natural. Temos que protexer aquilo máis valioso que temos nos nosos montes. E unha vez demostrada a eficacia como técnica de prevención de incendios do pastoreo e das queimas prescritas, o lume técnico, o lume preventivo, o lume ecolóxico, pois cumpriría fomentar o seu uso, facilitando a súa utilización por parte da Administración, que é moi restrictiva, sobre todo co uso do lume, e buscando a colaboración da propiedade forestal e formando pastores especialistas nesas queimas, como se fai noutras comunidades autónomas. Bueno, desde logo, en canto á prevención, parecenos tamén importante mellorar as medidas de sensibilización social e tamén medidas policiais e judiciais, con castigos exemplares para os incendiarios, especialmente para os que son reincidentes. Ter en conta que agora xa non soamente nos estamos xogando que ardan os pinos, que ardan os eucaliptos, que ardan as matogueiras, e que está habendo perdas humanas. Por exemplo, este ano en Castela e León, hai uns anos en Galicia, non digamos en Portugal, no ano 2017, están ardendo vivendas, estánse queimando povos. Bueno, por outra parte, tamén se considerou nesa reunión que é difícil manter as franxas de xestión da biomasa, referíndose especialmente ás franxas secundarias, esas que están alrededor dos núcleos de poboación, e que é moi importante, non? O primeiro que hai que protexer fronte ao lume son as persoas e as súas vivendas, non os povos, os seus núcleos de poboación. E, polo tanto, hai que facer prevención nos alrededores dos povos. Pero é problemático, porque pola fragmentación da propiedade en Galicia, moitas veces son parcelas pequenas as que é difícil conseguir empresas que vayan a facer o traballo de desbroce. Ademais, o calendario é que o 30 de maio teñen que estar limpas esas franxas secundarias. Entonces, coincide unha gran demanda de empresas de servizos de desbroce no tempo, nos meses de abril e maio. Entonces, non hai suficientes desbrozadoras para facer eses traballos.
E logo tamén se acordou propoñer, porque isto propuxose tamén a Xunta de Galicia de cara á nova lei de incendios, non? Que algún día sairá, non? Ainda que hai xa 2 ou 3 anos que se está falando dela. Pois que esas franxas de protección de xestión secundaria da biomasa que se midan a partir das vivendas, non? A partir do perímetro das vivendas, non? A partir do perímetro da delimitación de zona urbana ou núcleo rural, porque eso xera agravios, porque hai concellos que realmente a delimitación de solo urbano coincide prácticamente co pobo, coas casas habitadas no pobo, é moi pouquiño máis, non? E noutros aumentaron moito esa superficie para poder cobrar máis no IBI ou consideralos como solares, non? Entón, se non se fai desde o perímetro das casas, pois dunhos concellos a outros, pois a superficie, hai moita diferencia de superficie, o cal xera tamén un agravio comparativo para os propietarios forestais que teñen que facer ese labor. E tamén se pediu que a altura máxima permitida da vegetación de matogueira herbácea nesas franxas de protección pois non sexa moi baixa, non creo que actualmente son 10 centímetros. Eso, se nos queremos ater á norma, pois obligaría, en moitos casos, e algúns anos, a desbrozar, ter que limpar 2 ou 3 veces no ano, non? Para poder cumplir a norma. Nos pensamos que unha altura de 40, 50 centímetros pois é perfectamente asumible para que, se houbera un lume, as brigadas de extinción poidan actuar sin problemas. Aquí vemos unha queima controlada na Serra do Courel, polo equipo de prevención integral de incendios forestais, que dependen do goberno central, como queda o solo despois dunha queima, neste caso foi unha queima bastante intensa, como se vai recuperando a vegetación, e como despois, bueno, pois esa vegetación pode ser mantida un pouco a raya, controlada mediante pastoreo, neste caso de cabras. En Andalucía teñen desde hai xa, creo que desde o ano 2005, unha rede de áreas pasto, cortafuegos, que lle chaman RAPCA, que é un sistema de prevención de incendios mediante pastoreo. Isto tamén non hai en Madrid, en Lérida, en Valencia. Hai varias comunidades autónomas que se están dando pasos neste sentido. Na nosa, pois todavía non. Consiste esta RAPCA no emprego de gando en réxime de pastoreo controlado para eliminar o combustible vegetal de áreas cortalumes, especialmente aquelas de mantemento máis difícil, porque terreos non mecanizables, por exemplo, e denomínanlles esas áreas, esas superficies, áreas pasto cortafuegos. A relación cos gandeiros realízase mediante contratos da administración ou ben mediante contratos de aproveitamento de pastos. E o persoal da Axencia de Medio Ambiente e Auga pois revisa o cumprimento lóxicamente neses contratos, pois hai unhas obrigacións, non? Por parte da administración unha compensación económica e por parte dos pastores que teñen o gando pois o compromiso de manter a vegetación a raya e libre de peligro de incendios cos pastores. E se é en espacios protegidos, porque isto aplícano moito tamén en espacios protegidos, pois cuidando de non afectar as especies con interese para a conservación, especies vegetais, por exemplo, especies ameazadas, non? Que teñen que coñecer os pastores e evitar que o gando vaya a pastar a onde están esas especies, teñen que coñecer tamén os sitios onde están. Bueno, é un sistema que está funcionando ben. De feito, creo que foi no ano 2012 derenlle o premio Batefogos de Ouro do Ministerio de Medio Ambiente ou do Ministerio de Agricultura, dun deles, non sei cal é, ou non me lembro ora cal é. E, ademais, é un sistema que aumenta a biodiversidade, porque o gando dispersa as sementes das distintas especies que come, e logo, pois, bueno, cos excrementos van as sementes, e ás veces pasar polo intestino dos animais incluso estimula, facilita, actúa como un tratamento das sementes que favorece a súa xerminación. Mellora a estrutura do solo
e reduce a erosión e a desertización. Crearon non, porque en Andalucía houve moitos pastores, pero, bueno, iban desaparecendo, como sucede noutras comarcas españolas e moitas comunidades autónomas, entre a nosa, e recuperaron o oficio de pastor, crearon escola de pastores, e así contribúen tamén á fixación de poboación, e están aplicando a distintos tipos de montes, pero sobre todo nos de utilidade pública e en espacios protegidos esta rede de áreas pasto cortalumes. E, bueno, a última etapa desta intervención miña pois é falar un pouquiño sobre diversidade forestal. Xa comentamos algo, de que dependemos exclusivamente de peñeiros e eucaliptos, o noso sector forestal, que temos moitas frondosas, moita superficie ocupada por frondosas, pero que non lle sacamos rendemento, entre outras cousas, porque moita desa superficie de frondosas deriva do abandono, as explotacións agrogandeiras dos povos que se abandonan as fincas. Primeiro instalase mato e despois as especies do país, pouco a pouco, van tratando de recuperar o seu lugar. Tamén derivan da eficacia na loita contra os incendios forestais, que se queime menos superficie, entón vaise recuperando a matogueira e o paso seguinte é que vayan entrando os bidueiros, carballos, especies do país e se vaya recuperando pouco a pouco o bosque autóctono. Pero, claro, temos moita superficie desas características, de masas autóctonas incipientes que están loitando, non se os aplica ningún tratamento cultural, están loitando contra o mato, por lo tanto, están ás veces desviando, retorcendo os seus troncos, é dicir que son superficies ocupadas por frondosas, pero con poucas expectativas de que algún día cheguen a producir madeira de calidade. Eu penso que a populicultura, o cultivo dos chopos, nalgúnas comarcas de Galicia, e sobre todo, por exemplo, da provincia de Lugo, a comarca de Lemos, ou en Ourense, a comarca de Valdeorras, pois ten futuro. Cristina Emil e Roque Rodríguez, compañeiros da Escola Politécnica Superior de Lugo, pois teñen un proxecto de investigación do Ministerio de Agricultura. Agora creo que o que era o antigo INIA pois está no outro, me parece que está no Ministerio de Ciencia. Bueno, pero teñen un proxecto de investigación para tratar de desenvolver a populicultura, o cultivo do chopo en Galicia. Entón, están traballando con clons. Co chopo é moi importante saber que clon é o axeitado para a zona onde imos plantar o chopo, porque hai centos de clons de chopo. Estes que teño aquí, o clon raspalge, que pertence ao híbrido Populus generosa, antes chamado Populus interamericana, é dicir, é un cruce de dous chopos americanos. O parental femenino é Populus tristis, que é o que se chamaba antes Populus tricocarpa, e o parental masculino é Populus deltoides. O clon tricobel, que é un clon americano do Populus tristis, o clon AF2 e o I214, que son de Populus canadensis, que é un híbrido euroamericano de Populus nigra, que é un chopo noso, co Populus deltoides, que é da América do Norte. O I214 é o chopo tradicional, o clon que se utilizaba en Galicia nas poucas plantacións de chopo que se facían, pero é un clon que non se adapta moi ben, que ten certas dificultades, especialmente para os terreos moi ácidos. En cambio, o clon raspalge tolera moi ben, adáptase moi ben a terreos ácidos, o clima de Galicia. Roque ten algunhas parcelas experimentais en Monforte e en Bóveda, na comarca de Lemos, e en Sarria tamén, que teñen uns crecementos verdadeiramente espectaculares. Eles nos recomendan que é moi importante seleccionar ben o clon que imos utilizar, que consideran a populicultura, o cultivo dos chopos, como interesante,
sobre todo naqueles casos en que se abandonan cultivos agrícolas, é dicir, que se deixan de traballar as terras ou de ter gando, e, polo tanto, quedan os prados, as pradeiras, as fincas abandonadas, porque os chopos requiren terreos de certa calidade, non? Non todos os terreos de montes son axeitados para estas especies. Comentan tamén que está en marcha unha nova orde sobre modelos silvícolas aplicados ao chopo, é dicir, que se van a definir aspectos como marco de plantación, podas, que tipo de podas facer, si se fan claras ou non, é dicir, como se deben tratar estas plantacións desde o punto de vista silvícola. Logo, é unha actividade que require bastante intensidade, non? Porque hai que plantar, hai que podar, hai que manter limpo o sotobosque para reducir o risco de incendio. E, bueno, consideran que se pode promover a nivel regional, especialmente en algunhas comarcas, que é importante unha superficie mínima ou ben agrupacións de propietarios, non? Agrupacións de propiedades para conseguir superficies mínimas, non? Isto porque se vendemos chopos dunha parcela pequena, é dicir, unha cantidade pequena, 40 ou 50 chopos dunha parcela ao mellor de 1000 metros cadrados, e vendemos ya a finsa, pois vai nola a clasificar como... Se ya vendemos con pinos, pois vai a poñer, por un lado, o piñeiro de rolla, o piñeiro de diámetro, de máis diámetro e sin nós. De segundo, o primeiro de titulación. E de terceiro, un apartado que lle vai chamar varios. E aí vai a meter os chopos, vai a meter os nogueiros se hai nogueiros, vai a meter os castiñeiros se hai nogueiros, e os precios, lógicamente, van a variar. De, ao mellor, 60 euros por metro cúbico a rolla, 20 ou 25 o pino de titulación, e 10 ou 12 euros os varios, non? Por iso, é importante saber a donde comercializar, non? En Castela e León, en Valencia de Don Juan, hai unha empresa que se chama Garnica, que fai desenrollo de chopo, e aí os precios cambian, non? Chegando esos 90, 100 euros por metro cúbico, unha diferencia sustancial frente aos 10 ou 12 de finsa. Eso sí, para que sexa rentable para esa empresa mercalos, pois teñen que ser polo menos partidas de uns 1000 metros cúbicos, o que supón ter unha parcela de 3 ou 4 hectáreas ou ben agrupacións de parcelas para conseguir esas 3 ou 4 hectáreas. Importante, polo tanto, o papel das asociacións de propietarios, conseguir eses lotes mínimos de uns 1000 metros cúbicos de madeira, como decía, fixeronse parcelas en Galicia, probando eses clons resistentes a solo ácido, e van moi ben. Utilizarse marcos de plantación de 5x5 ou 6x6 metros, producións do orde de entre 20 e 40 metros cúbicos por hectárea ano, e quendas de corta entre 10 e 15 anos. Flora Álvarez, que é unha exalumna nosa, que é profesora na Escola de Forestais de Ponferrada, estes días fixo unhas declaracións a Voz de Galicia anunciando unha xornada sobre o cultivo do chopo que vai a celebrarse en Bóveda o día 21, e comenta que o chopo se paga o dobre, que o piñeiro é 3 veces máis que o eucalipto, do orde de 100 euros metro cúbico, o destino fundamentalmente para taboleiro contrachapado, que hai fábricas en Castela e León, como esa Garnica de Valencia de Don Juan que antes comentaba. O uso dese taboleiro contrachapado vai para caixas de froitas, pupitres, interiores de autocaravanas, que é unha alternativa interesante para a comarca de Lemos e para a provincia de Lugo, que deben ser terreos chan ou casi chans. O chopo é moi exixente en auga, polo tanto, o nivel freático, a auga do subsolo, debe estar, como moito, entre 1 e 2 metros de profundidade, pero non deben ser terreos enchoupados. Debemos utilizar clons resistentes á acidez edáfica, teñen un papel importante como filtros verdes, tamén en prevención de incendios, son máquinas sumindo carbono e contribúen á diversidade animal e tamén melloran a paisaxe, da que
por exemplo, cando viaxamos cara ao interior de España, cara a Castela, pois nos cruzamos con moitas plantacións de chopo, que nesta época, un pouquiño antes, aí no mes de finais de setembro, outubro, pois ofrecen unha paisaxe, esas follas de cor marela, dourada, espectacular. En relación co uso das frondosas, de buscar utilidade, as nosas frondosas que en xeral ofrecen unha madeira de non moi boa calidade, pois recentemente se terminou un proxecto que se chama Forested. O proxecto Forested é un proxecto da Fundación Biodiversidade, no que participou a Asociación Forestal de Galicia, e tamén o Instituto de Arquitectura Avanzada de Cataluña, xunto con outros socios, e pretende, por unha parte, unha xestión sostible dos bosques de frondosas en Galicia, dirixíndos a producir madeira, e, por outra parte, buscar usos para a madeira, aínda que non sexa de moi boa calidade, que é o que temos actualmente, por desgracia. Eu asistín a semana pasada en Barcelona a clausura, ou a xornada de clausura dese proxecto. Estes son os socios. Estas son as madeiras e as localidades de onde se obtuveron. En Galicia traballouse con carballo do Incio, con castiñeiro híbrido de Santiago e con bidueiro do Pazo de Daneiro na provincia da Coruña, creo que por Zas. E en Cataluña pois traballouse con castiñeiro sativa, castiñeiro europeo, con falla e con piñeiro carrasco, con Pinus alepensis. Unha das actividades dese proxecto foi unha exposición con eses produtos elaborados en base a madeira desas especies. Podemos ver aquí, por exemplo, celetés, que son os elementos estruturais para a construción en madeira, tanto como para paredes, como para encofrados, como para cubertas. Celetés do carballo de Laiosa e do bidueiro de Daneiro. Elaborouse tamén unha especie de tarima con carballo de Laiosa, que esta que vemos aquí á esquerda. Entón, vemos como se lle pode buscar unha utilización uns carballos retorcidos, uns troncos, como vedes, pois non de moi boa calidade, pero, se lle buscou esa utilidade, que resulta un pouco rara, pero, E á dereita, pois, vemos unha especie de persianas feitas con carballo con castiñeiro de Santiago de Galicia. Outras especies interesantes, eu creo que cada vez máis interesantes, é o sobreiro. O sobreiro, que xa temos en Galicia como especie autóctona. Na fotografía da esquerda vemos exemplares descortizados do sobreiral do río Arnego, no concello de Agolada, na provincia de Pontevedra. E á dereita vemos unhos sobreiros, unha parella de sobreiros, no monte de Vilar, da parroquia de Vilamor, do pobo de Vilar, na Serra do Courel. Que aí houve un incendio terrible no ano 2022. Ardeu incluso o pobo de Vilar, ardeu o souto de Vilar. Arderon piñeirais que había, repoboacións feitas con piñeiros que había nos montes do arredor. Entre eles o monte da fotografía. Vemos enfrente o monte ardido e as pistas para sacar madeira que fixeron despois do incendio. E vemos aí esas dúas sobreiras que atravesou o lume, sin dúbida. Vemos arredor os piñeiros queimados e o resto de piñeiros queimados, e sobreviviron o lume. O sobreiro é unha especie especialmente adaptada ao lume, porque desenvolveu esa protección, que é a cortiza, que impide que se alcancen altas temperaturas na zona viva do tronco, na zona do cambio. Por iso, o sobreiro, que é unha especie mediterránea, inda que o teñamos ventureiro en algunhas zonas de Galicia, pois é unha especie, penso eu, chamada a ter importancia entre as especies de repoboación forestal en Galicia no futuro, porque se vai a ir mediterraneizando o noso clima
é porque é unha especie resistente aos incendios que cada vez, como vemos, pois son máis violentos e máis destructivos. E para ir rematando, pois a famosa discusión sobre o piñeiro insigne, o pino radiata e o pino taeda. O pino radiata pois está sendo afectado, como xa comentamos, pola banda marrón, están morrendo, e os propietarios que teñen piñeiro insigne pois encontranse sin alternativas de outras especies que os poidan sustituir con os crecementos e con a produción e con os usos da madeira parecidos aos do pino insigne. Entón, estáse falando do pino taeda. O pino taeda é un piñeiro da América do Norte, do surleste de Estados Unidos. Tamén as acículas agrupadas de 3 en 3, como o piñeiro insigne, é bastante parecido ao piñeiro insigne, ainda que a piña é máis cativa, máis pequena. Na fotografía vemos, hai algúns rodais de piñeiro taeda en Galicia xa de certa idade, por exemplo, este de Cuntis, en Pontevedra, que foi establecido polo Centro de Investigación Forestal de Lourizán, e que ten, logo diré, máis adiante teño a idade exacta, pero que supera os 30 anos de idade, e vemos os que están vexetando ben, teñen un bon porte forestal. Aquí vemos unha plantación máis nova, eu creo que é de Finsa, tamén con bon aspecto. Bueno, según información do Centro Forestal de Lourizán, o radiata, o insigne, debe plantarse entre o nivel do mar, ou pode plantarse entre o nivel de mar e 0 e os 800 metros de altitude, é sensible ás baixas temperaturas, sobre todo polo seu carácter policíclico, ten 2 medras ao ano, 2 ciclos de crecemento ao ano, e o segundo, que só hai concedir no outono, se hai xeadas de outono, xeadas temperás no outono, pois poden afectar moi negativamente. Os mellores crecementos consíguese con temperaturas medias en torno aos 15 grados, unha precipitación anual de entre 600 a 750 milímetros é suficiente, inda que óptimo estaría se pensamos na súa zona de orixe entre 1500 e 2000. E vanlle ben os solos silíceos, profundos e húmidos, pero pode vivir nos areosos, crecendo ben nos encharcados salinos e calcáreos. Entonces, mentras o radiata non se solucione o problema da doenza da banda marrón, pois realmente os propietarios non queren saber nada de plantar radiata, con razón. E como se solucionará o problema? Pois estáse tratando de conseguir plantas resistentes á banda marrón, pero eso levará un tempo. E, mentras tanto, que se fai? Bueno, pois o pino taeda podría ser, que vemos a importancia do pino insigne do radiata en España, en total unhas 263.000 hectáreas, a maior parte no País Vasco e Galicia, 125.000 hectáreas no País Vasco e cerca de 90.000 en Galicia. En canto ao pino taeda, aí vemos no rodal de Cuntis, están collendo semente, está collendo piñas para conseguir semente deste piñeiro. Do Centro de Investigación Forestal de Lourizán teñen exemplares dispersos de 70 anos que proceden de unha plantación de hai 70 anos, pero que moitos foron desaparecendo, foron morrendo e quedan algúns pés. Teñen algunhas rodais máis recentes, de 24 anos e de 12 anos, na finca de Lourizán, e logo teñen rodais de 35 anos no Pazo de Daneiro, e de 39 anos en Cuntis, é dicir, que o de Cuntis ten xa cerca de 40 anos. Siguen facendo estudos de procedencias. De momento, nestas parcelas que teñen, pois non detectaron ataques da banda marrón. Pero, bueno, que a banda marrón tampouco está espallada todavía por toda Galicia, non? Vaise estendendo, pouco a pouco, e hai zonas nas que sí está actuando moi severamente, de forma moi destructiva. É máis sensible ao frío que o pino radiata. En Lourizán recomendan plantalo entre 0 a 400 metros de altitude, é dicir, non cubriría nin con moito toda a área
na que se pode plantar ou na que está plantado o pino insigne. Nos Estados Unidos chega a 800 metros de altitude, pero debemos ter en conta que en Estados Unidos está nunha latitude máis baixa que a nosa. E, ademais, ocupa, de forma na súa área natural, abrangue zonas climatolóxicamente bastante diferentes. Non hai zonas costeiras de clima casi tropical e hai zonas máis de montaña, onde está xa neses 700, 800 metros de altitude, nos que son zonas bastante máis frías. De todas as maneiras, considérase máis sensible ao frío que o radiata. Nos Estados Unidos está en zonas nas que a precipitación está entre 1.000 e 1.500 milímetros, temperatura media entre 15 e 24 grados centígrados, casi 25 grados centígrados, acércase a temperaturas medias subtropicais, moi sensible ás baixas temperaturas, crecen solos de distinta natureza, sempre que sexan profundos e húmidos, que non teñan enchoupamento, e é unha especie frugal, non é especialmente exixente en nutrientes, similar ao pino insigne. No ano 2004 importaron en Lourizán sementes de hortos estadounidenses con dúas procedencias, unha de Piedmont e outra de Coastal, adecuadas para zonas interiores e costeiras de Galicia respectivamente. É un piñeiro co que é moi importante ter en conta a procedencia. Se introducimos en Galicia a procedencia da costa, imos fracasar. Temos que introducir procedencias do interior, das zonas máis altas, máis adaptadas, máis resistentes ao frío, o que non se fixo co radiata. A diversidade xenética do pino radiata que temos en Galicia é moi baixa, non? En parte, os problemas, a súa sensibilidade a problemas sanitarios, pois pode derivar de aí. E en viveiros estánse comercializando, hoxe en calquer viveiro forestal de Galicia podemos mercar planta de pino taeda. De onde ven esa planta? Pois procede de rodais selectos de Francia, a que se está comercializando, polo menos a maior parte da que se está comercializando en Galicia. Hortos produtores de semente franceses establecidos con sementes de hortos sementeiros de Estados Unidos, con selección nos Estados Unidos sobre rapidez de crecemento e ramificación. E proceden do norte da súa distribución natural, os estados de Delaware, Maryland, Virginia, é dicir que, bueno, en principio, pois, ainda que se ofrecen dúbidas hasta que se vexa como van, pero parece que é unha selección, é unha procedencia que pode ser adecuada para Galicia, non? Porque garantiría unha maior resistencia ao frío. De todas maneiras, apostar de forma decidida, así sin máis, polo pino taeda, entraña riscos, porque descoñecemos o seu comportamento ante outras pragas e enfermedades locais, e tamén non temos información sobre a súa adaptación ás nosas condicións climáticas e edáficas. Non temos eses rodais por aí dispersos que comentei antes, e posiblemente algún máis, pero eso non é suficiente para garantir ou para poder decidir con garantía que é unha especie perfectamente adaptada ás nosas circunstancias climáticas e edáficas. É un risco utilizalo de forma extensiva. É importante tamén coñecer como se comportaría este piñeiro ante a ameaza que supón a banda marrón no noso territorio. Sabemos que esas pequenas plantacións e dispersas plantacións ou rodais que temos por Galicia, pois de momento non lles atacou a banda marrón. Tamén é certo que non sabemos, eu polo menos non sei, se está cerca xa a banda marrón deses rodais ou non. Porque, ademais, non está clara a súa resistencia ou tolerancia a esa doenza, porque na bibliografía cítanse casos de susceptibilidade baixa, media e incluso alta nos Estados Unidos a banda marrón do pino taeda. Por outra parte, nos Estados Unidos afectan fungos do xénero Leptographium. Son fungos que están no solo, fungos microscópicos, e penetran polas raíces
e acaban producindo unha traqueomicose, atoran os vasos polos que circula o zume, e, polo tanto, as árbores morren. E iso tamén xera dúbidas, porque en Galicia hai uns anos citouse a presencia do fungo Leptographium gallaecie, que ademais leva o nome por ser a especie descrita en Galicia, que afecta gravemente o piñeiro pináster. Morren os piñeiros por rodais, por grupos, non? Sobre todo en piñeirais no que se fan queimas, por exemplo, de restos de cortas ou de restos de podas, non? O que se interpreta da seguinte forma, non? A queima pois mata o Trichoderma viride, que é outro fongo que está no solo, e este Trichoderma viride está controlando, está parasitando o Leptographium. Entón, se facemos a queima e diminúe o tricoderma, o Leptographium ten vía libre para desenvolverse e para causar o dano e a morte dos piñeiros. Bueno, pois é outro perigo, non? Que non sabemos, que habería que estudiar, non? Antes de lanzarnos a utilizar masivamente o pino taeda. Si é certo que parece en principio compatible coa industria madeireira local, que traballa co pino insigne, co pino radiata, non? Sobre todo os serradoiros. Isto é importante, non? Porque a industria normalmente é reacia, non? A cambiar de especie, non? Ten todo diseñado, todo preparado, todo ben medido, todo ben disposto para unhas determinadas especies, custalle cambiar. Pero, bueno, a sustitución nese senso do radiata polo taeda pois non tería maiores complicacións. E tampouco é unha ameaza en principio para a biodiversidade, porque non se considera unha especie invasora, nin tampouco vai a comprometer ou a cambiar a paisaxe existente, non? Porque a paisaxe de piñeiros en Galicia pois é unha paisaxe, poderíamos dicir que case monótona, non? Na Península Ibérica temos aproximadamente 5.000 hectáreas actualmente de piñeiro insigne, sobre todo no País Vasco, en Portugal hai tamén, en Portugal hai moi pouquiño, no País Vasco e en Asturias, sobre todo, e algo en Galicia. E xa para rematar, hai un proxecto dun grupo operativo no que participan pois o País Vasco, Castela e León, en fin. Dentro dese grupo operativo pois lanzaron unha publicación e un informe que recolle algunha información en relación, porque ese grupo o que trata é de probar distintas especies de coníferas pensando na sustitución do pino radiata polo problema da banda marrón, non? Entón traballaron con sequoias sempervirens, Centausuga menciesi, que é o abeto de Douglas, co pino taeda, co pino radiata, co pino selioti, que é outro pino tamén americano dos surleste dos Estados Unidos, e coa Picea sitkensis, que é unha picea americana de Canadá e dos Estados Unidos, que se utiliza xa moito en Europa, sobre todo en Finlandia, en Inglaterra, en Irlanda, en plantacións forestais. E, bueno, nese caso se recolle a altura que chegan a alcanzar cada unha desas especies, o ciclo en anos, a quenda de corta. Vemos que para o pino radiata sitúan en 25 anos, para o taeda aumentan un pouquiño, 30 anos, e vemos que o diámetro que se acadaría na tanda de curta no radiata sería de 0,55 metros, e no pino taeda, se todas as cousas van ben, 0,75 metros, é dicir que reflexa o maior crecemento do pino taeda en comparación co radiata, porque é un incremento de case o 50% do diámetro na quenda de corta. Bueno, pois, moitas gracias pola súa atención. Pois moitísimas gracias, Antonio, pola interesantísima charla. Temos algúns minutos para algunhas curiosidades, algún debate. Espera un momentiño que che pasen o... Os castelleiros que están moi guapos, que naceron solos nunha tepa de son casa, e
piñeiros que... Castiñeiro. Hai cepas de castiñeiro. Que crecen solos. Ese é un problema. Bueno, o castiñeiro é unha das especies que ten máis problemas sanitarios, non? Entre as especies forestais que temos en Galicia. E unha das enfermedades que ten é o chancro, o chamado cancro ou chancro do castiñeiro, que é unha enfermedade que pode chegar a ser mortal, aínda que normalmente non o é, e sobre todo non é se se aplican as cepas hipovirulentas do tratamento que hai para loitar contra esa enfermedade. Pero cando un castiñeiro está atacado de chancro, e iso é bastante frecuente en Galicia, sobre todo se son castiñeiros que... Porque o chancro, o fungo, a Crifonecia parasítica, entra por feridas. Por lo tanto, só entrar cando se fai enxerto ou cando se fan podas. Entón, en castiñeiros enxertados ou podados é frecuente que teñan o chancro. E entonces, se son plantas novas, pois é frecuente que morran, que sequen. Entón, o castiñeiro seca, pero rebrota pola base. Pódese facer unha selección deses rebrotes, guialos. Eu aconsellaría non enxertalos, porque se se enxertan posiblemente volvan outra vez a coller o chancro, o cancro. Pero, en calquer caso, é bastante probable que, como o fungo do cancro está na árbore, e da secou, pero queda vivindo aí de forma saprófita, e logo, se rebrota a árbore, pois volve outra vez a afectar os vasos polos que circula o zume, e volven secar. É dicir, que normalmente estes fungos que producen traqueomicoses, obstrucción dos vasos, pois o ciclo é moi parecido, non? Pasa cos castiñeiro, pasa coa grafiose dos ulmeiros. Entón, seca a árbore, parece que morreu, que secou, rebrota de cepa, medran uns anos eses rebrotes, volven secar, e así sucesivamente. No caso do castiñeiro, ás veces, con pouco de sorte, pois eses rebrotes poden vivir varios anos, poden vivir ao mellor 15, 20 anos. Bueno, poden ter un aproveitamento, por exemplo, para postes, para peches de fincas, algunha utilización que non exixa diámetros grandes, non? Pero si se está pensando en castiñeiro para castaña, é dicir, en souto, pois é mellor facer unha nova plantación, ter moito cuidado cando se faga o enxerto, se non ven a planta xa enxertada, e ter moito cuidado coas podas, e aplicar tratamentos fungicidas nas feridas cando se faga algún tipo de poda, para evitar que sexa infectado por ese fungo. Esa descripción que fai de castiñeiros que secan e rebrotan, normalmente responde ao problema do chancro. Este castiñeiro ten centos de anos, é un castiñeiro centenario. Este foi podado moitas veces. Bueno, agora é un monumento natural, porque este souto é o souto de Rozavales, que é un monumento natural, foi declarado monumento natural pola Xunta de Galicia no ano 2000. Pero bueno, soutos como este hai moitos en Galicia, non? E entonces, pois, eu non sei se se ve desde aí, pero vense, sí, os tocos na copa onde foron cortadas as ramas, non? Porque un dos tratamentos culturais que é necesario facer nos castiñeiros para que produzan castañas en cantidade e de boa calidade é renovar as copas cada certo tempo, normalmente cada 20, 25, 30 anos, non? Porque
senón as copas van medrando e da que os castiñeiros se plantan a bastante distancia, non? A 8, 10, 12 metros, chegan a meterse as copas dunhos nas copas de outros e non lles chega suficiente luz e para que florezan e produzan castañas ten que chegarlles a luz. Por eso se renovan as copas. Por esas feridas de renovación das copas, se non se toman as precaucións adecuadas, pois por aí poden penetrar fungos tamén do chancro. E aínda que non sexan do chancro, poden penetrar fungos de produción da madeira, non? O feito de que moitas troncos de castiñeiro sexan ocos, teñan cavidades, que é moi frecuente esas caracochas ou carochas, pois derivan moitas veces deso, non? De que penetran fungos de pudrición por eses cortes desa poda de renovación de copas e eses fungos de pudrición van consumindo a madeira e vaise producindo ese burato, esa oquedade no interior do tronco. Pero sí, esa renovación de copas é necesario facela se queremos ter unha boa produción de castaña. Algo de? Pintura, sí que poñer pintura ou algo, cando se poda. Bueno, eso é un tratamento que se recomendou durante moito tempo, utilizar un mástic que realmente quedan como con pintura, porque ese mástic moitas veces é de cor azul, non? Pero eso xe está en entredito, porque se temos a mala sorte, non? De que nos facemos o corte de poda e a ferramenta que utilizamos tiña esporas do fungo, por exemplo, produtor do cancro, pois esas esporas van quedar aí. E se a recubrimos con un mástic, pois vai facer un efecto invernadeiro, é dicir, estámoslo protexendo da humedade, do frío, de outros axentes que lle poden facer dano. Estamos favorecendo, non? Que colonice, que infecte a madeira. Hoxe recoméndase, por unha parte, desinfectar a ferramenta cando pasamos dunha árbore a outra. A motoserra ou a serra de man, a ferramenta que utilicemos, desinfectala. Pódese desinfectar, por exemplo, en auga con lexivia ou con alcohol. Hai sprays tamén para desinfectalas. E logo recoméndase aplicar un fungicida sobre a zona de corte, pero aplicar o fungicida sin recubrir con mástic, non? Hai quen non sigue utilizando o mástic, non? Pero, bueno, é un tema controvertido. Temos aí unha pregunta final, sí? Grazas. Darlle as gracias ao profesor Rigueiro por esta exposición tan completa, sempre nos ilustra con ese coñecemento tan grande que ten. Me quedo un pouco volvendo ao principio da charla con que o sector forestal galego é un sector desequilibrado e que está claro que ca prórroga, esta chamada prórroga da moratoria, que en realidade moitos tomemos dúbida de chamarlle prórroga da moratoria, bueno, pois que con ela está claro que non se vai a correxir ese desequilibrio, porque para poder correxilo, evidentemente, habería que tender a plantación ou fomentar a plantación de outras especies, claro, non incidir máis no eucalipto. Ben, pero sí que na segunda parte da charla, nesta última parte, o profesor Rigueiro nos ofreceu varias alternativas que me parecen todas elas interesantes para diversificar precisamente o sector, máis alá xa, como decía o profesor Rigueiro, do problema ambiental ou do problema sobre a saúde humana que pode ter este desequilibrio, está o problema económico, quero dicir, de poñer, como se suele decir, todos os ovos na mesma cesta, quero dicir, de tender solo a fomentar unha única especie. Ben, e a pregunta, en realidade, iba dirixida para saber se hai algunha, ou sea, a información que nos poda proporcionar acerca de plantación ou de investigacións
relacionadas co que sería o castiñeiro, non, o carballo, quero dicir, o carballo do país. Quero dicir que, así como hai investigacións con outras especies como alternativa, me refiro para a produción de madeira ou para a produción forestal, non xa carballo en bosques, que pode haber bosques naturais, que é outro tema. Entón, simplemente era para saber pois, o que hai, o coñecemento que hai ou as investigacións que hai respecto a ese tema. Moitas gracias. Sí, investigacións sobre a produción de carballo. Investigacións para a produción de carballo. Disculpas, pero que se escoita mal aquí. Non anda moi ben. De momento resistíme aos audífonos, terei que caer nese antes ou despois, non? Bueno, creo que a pregunta vai un pouco na dirección, me comentou o presidente, da produción de carballo, de planta ou de madeira? De madeira. Para a produción de madeira. Sí. Bueno, a verdade é que os viveiros forestais, que son os que producen a planta, non, para levar aos montes, producen, claro, son negocios, non? E producen en función do que ten demanda. Entón, desgraciadamente, en Galicia, o que ten demanda son os pinos e os eucaliptos. Hai xa bastantes anos, no ano, quizás a finais do século pasado, a principios deste, Pedro Álvarez, que é un colega, hoxe é un exalumno, pero hoxe é un colega, un catedrático da Universidade de Oviedo, fixo a súa tese de doutoramento, que lle diriximos o profesor Roque Rodríguez Soalleiro e eu, sobre os viveiros de Galicia, sobre a venda de plantas dos viveiros de Galicia. E a conclusión era, eu creo que era, non sei, como máis do 90%, pero además creo que era sobre o 98% das plantas que se comercializaban daquela, nos viveiros eran pinos e eucaliptos. E cando falas cun viveirista, lle dices, bueno, eles están de acordo tamén, non? Son persoas razoables, polo menos moitos deles, o que pasa é que venden o que lles compran, claro. Cando se fala, por exemplo, de diversificar, non, de utilizar máis as especies frondosas como carballo, os carballos, non, que temos, sobre todo o carballo común e o carballo albar, o bidueiro, o freixo, a cerdeira, non, que son especies que producen madeiras de boa calidade, pois eles dicen que máis quixeran que tiveran demanda, non? Eles o que queren é vender planta. Pero non hai quen a compre, non? E ora, en Galicia, ao mellor as xeracións que veñen, non? As xeracións dos fillos e dos netos, non? Dos que están hoxe ao frente das propiedades forestais. Digo dos fillos e dos netos porque a media de idade dos que están ou estamos hoxe ao frente de propiedades forestais, pois somos todos xubilados, non? Que están entre 60 e 70 anos, non? Por iso, que as xeracións ao mellor dos fillos e dos netos, ao mellor cambian de opinión. Os meus fillos, por exemplo, falan deso, non? Eu cando lles digo, non, pois en algunha finca plantei piñeiros, dicen, non plantes piñeiros, por que non plantas carballos? O dicen eles. Ao mellor, cando lles toque encargarse, pois cambian tamén de idea, non? Pero que non. Pero a realidade, pois, é esa, non? Instalouse a idea de que en Galicia podemos producir, e ademais ten demanda, madeira de especies de rápido crecemento. Madeira de especies das que o que a planta, pois se non é xa de idade moi avanzada, pois pode esperar en aproveitar o rendimento desa plantación, non? Que hai que diversificar máis? Por suposto que sí. Galicia pode acoller perfectamente especies de crecemento rápido, incluso se pode reducir a superficie de algunha. Por exemplo, o eucalipto podemos producir a mesma cantidade de madeira, incluso máis cantidade de madeira con menos superficie. Se utilizamos planta de boa calidade xenética, a utilizamos en boas calidades de estación, en calidades apropiadas de terreo e clima, e facemos os tratamentos culturais e sanitarios axeitados. Claro,
Cando comparas Galicia con países como Francia, como Alemania, que teñen bosques de carballos, que son os nosos carballos, é o Quercus robur e o Quercus petrea, son as mesmas especies que temos nós, e que están producindo madeira de extraordinaria calidade e que alcanzan uns precios astronómicos en comparación cos precios do eucalipto e do pino que estamos manexando nós. Dices, por que aquí non? Entón, o argumento soe ser, bueno, é que claro, fíxate, é que eles cortan árbores que teñen 80, 90, 100, máis de 100 anos. E se plantamos aquí e temos que esperar a esas quendas de corta, pois xa non é para os netos, non é para os bisnetos ou para os que veñan detrás, non? Pero claro, se o argumento é ese, pois nunca teremos, nunca chegaremos a ter, non? Esas árbores, pois con esas idades e de boa calidade, producindo madeira de boa calidade. E claro, en Galicia o 98% da propiedade é propiedade privada. E, salvo honrosas excepcións, os propietarios pois queren plantar aquelo que lles vai a dar un rendemento aceptable, ou máis ou menos aceptable, porque cos piñeiros pois moitas veces gastas máis cando fas a corta e os pagan, fas contas, gastache máis co que che dan pola madeira, non? Pero, bueno, non hai unha cultura, non, de utilizar, en xeral, non? Xa digo, xa honrosas excepcións, de utilizar as especies autóctonas, non? E iso que hai un certo apoio por parte da administración, non? Para facer plantacións. Incluso nos anos 90, cando estuvo en vigor a Lei de Reforestación de Terras Agrarias, que había unhas axudas moi importantes, non, para plantar calquer tipo de planta menos eucaliptos. Pois as frondosas eran as que tiñan unha maior subvención, non? E moita xente plantou as frondosas pola subvención, esqueceuse delas, morreron, secaron e foron invadidas por outras especies, é dicir que moitas desas plantacións, a maior parte delas, pois non chegaron a nada, non? Aquí en Galicia bótase de menos que a administración teña unha maior proporción de terreo forestal, non? Como sucede en outras comunidades autónomas, por exemplo, na veciña de Castela e León, non? E eu penso que sería bo, non, que a nosa comunidade autónoma dera paso nese sentido, de adquirir terreos, de adquirir propiedades públicas, en esas terreos, pois sí, facer plantacións con especies do país, con especies frondosas, non? Si ten que derivar dos propietarios, pois non é doado, non? Porque as especies frondosas, ademais do turno longo de crecemento, de quenda, pois requiren tamén bastantes cuidados, non? Para ter madeira de calidade, recta, sin nós, da que realmente se paga ben no mercado. E ademais, hoxe por hoxe tampouco hai un gran mercado desa madeira en Galicia. É certo que temos madeira de frondosa xeralmente de mala calidade, pero hai algunha de boa calidade, non? É salvo que se vende, por exemplo, para un serradoiro de Baralla que utilizan para facer bocois, pareceme que para o whisky ou coñac, estas cousas, para embellecer estas bebidas espirituosas que alcanzan logo tamén grandes precios e que teñen grandes bons prestixios. Pois, en fin, son favas contadas os que compran hoxe madeira de frondosas. E cando a compran, pois, aínda que sexa de certa calidade, pois non pagan os precios que realmente deberían pagar por ela. É dicir, que non ten tampouco un bo mercado. A industria galega de mobles, por exemplo, que é o que utiliza sobre todo esas madeiras, compra, ás veces, os mobles feitos a Valencia, e outras veces compra madeira de frondosas das que temos aquí, pero compra noutras rexións ou noutros países europeos, non? Por exemplo, en Francia ou incluso dos Estados Unidos, non? Castiñeiro, carballo americano.
que son madeiras que podíamos producir aquí, e de boa calidade, pero ahora mesmo teñen boas madeiras e de moi boa calidade, así nos de carballo americano ou de castiñeiro, procedente de Francia ou procedente dos Estados Unidos, un mercado que xa teñen controlado, que sí, que lles pode sair ao mellor máis cara que a que podíamos ter aquí, pero eles aplican o precio que lles costa a eles ao precio dos mobles e están tranquilos, non? As túas últimas preguntas para que non veña. Non, está ben, está ben. No, espera, ali detrás e depois pasamos aquí. Ao fío do que se comentaba, non sei que opina acerca da silvicultura do castaño e a diferencia que hai entre Galicia e Asturias en cuanto a que en Galicia solamente se pode cortar un 30% das masas de frondosas en corta final, mentres que en Asturias sí se pode facer unha corta do 100% de castaña sativa, por exemplo, e se pode volver a plantar castaño híbrido, clóns tanto para madeira como para castaña, e aquí en Galicia non se pode facer ese aproveitamento, non sei se ese control da administración en corta final dun 30% pode ter algo que ver con que non se faga silvicultura de castaño porque eso é inviable facer unha corta final do 30%. A comparación de Asturias con Galicia, que li permiten cortes de 100% en Asturias, e aquí solamente se permite do 25%. Sí, bueno, esa é unha eiva da nosa administración. Eu penso que aí, pois, é unha medida equivocada, porque está tendo o efecto contrario do que persigue, non? A medida persigue, en principio, que se conserven masas de frondosas, que cheguen a consolidarse masas de frondosas, pero o efecto que está tendo é que ninguén quere plantar frondosas coa idea de que se algún día chegan a quenda de corta, pois non lles vai deixar cortar ou nada, ou solamente uns cantos pés, non? Penso que esa é unha medida que está sendo contraproducente, non, para as propias frondosas. Mire, pensando na eliminación dos eucaliptos, bueno, prefiero de viva voz. Bueno, pensando na eliminación dos eucaliptos, esta é unha experiencia un pouco propia da miña familia. Temos dúas fincas pequenas nas que hai unha plantación de glóbulos, eucaliptos glóbulos, que se fixo no ano 1960 e xa se talou dúas veces. Talouse unha vez por un incendio e rebrotaron eucaliptos e volveuse a talar agora hai uns 10 anos. Perdón, talouse hai 10 anos, efectivamente. A tala foi no 91. E logo fixose outra tala pois no 2012 aproximadamente, segunda tala. E agora xa estamos para unha terceira tala, nesa mesma finca, eucalipto glóbulos. É dicir, que non damos erradicado o eucalipto desa finca, aínda que o cortemos polo pé cada 20 anos. Iso preocupa-me. E, sin embargo, temos outra finca na que plantamos, é pequena, na que plantamos nítens. A min, de todos os especialistas ou saben máis que a min, dime que a peor especie que podemos plantar é a nítens. Pero eu penso, a nítens, unha vez que a talemos, desaparece. Cousa que non pasa coa glóbulos. Que lle parece? Di que o glóbulos fai unhas talas cada 20 anos e que noutra finca ten o nítens. E que resulta que o nítens di que non lle parece unha especie moi boa. Porque estes glóbulos replantas, pois están... Sí, un pouco pregunta vai na liña de comparar o nítens co glóbulos, non? En canto a produción e crecemento. Eliminar cal? Non quere eucaliptos na finca. Bueno, pois, entonces...
Sí, sí. Rebrota. Sí, unha das diferencias entre Eucalyptus globulus e Eucalyptus nitens é que Eucalyptus globulus brota de cepa, non? Brota de cepa, por iso se planta unha vez e logo se van seleccionando brotes, non hai que plantar nas seguintes rotacións. E o nites, en cambio, non brota de cepa ou brota mal de cepa. Hai algún clon seleccionado en Cantabria, creo que sí brota de cepa, pero en xeral non brota de cepa, non? Entonces, con nitens, en principio, se non brota de cepa o clon que ten vostede, pois non hai problema. E co glóbulos, pois tería que, unha vez que corta, eliminar a... É moita superficie que ten? Son figas, son menos de, non sei, menos de 2 metros cuadrados cada uno. Bueno, pois, pode aplicar un herbicida unha vez que corta o tocón, ou ben pode cubrir os tocos cunhas bolsas de basura negras. Que tamén nacen de semillas, Que tamén nacen de semillas. Bueno, tamén o que naceu de semilla, pois iso ou utiliza un herbicida ou senón pois é difícil de controlar, Moi ben, creo que foi unha sesión realmente moi amplia, onde se abordaron moitísimas cousas. Agradecemos moitísimo ao profesor Rigueiro a súa charla, moi imaginativa, moi instructiva. Quedamos para mañán, para a próxima, que mañán teremos unha moi interesante sobre sanidade forestal, pragas e doenzas, cousa que se tocou agora así un pouco de refilón, pero bueno, mañán vai a ser máis intenso. Así que moitas grazas de novo, profesor Rigueiro. Moitas gracias e boa noite.